Os celtas situáronse en zonas, en outeiros, para defenderse mellor, para vigilar mellor o territorio do entorno, das aldeas que empezaron a surxir alrededor dos castros celtas, non? O papel romano foi un papel históricamente moi importante. En principio hubo un enfrentamiento, que duda cabe, entre unhos señores que gobernaban aquí, que eran os celtas, e unhos señores que chegaban de novo. Houve acuerdos, dominou o pueblo romano, con aquel gran imperio, con aquel gran poder, e implantaron esa cultura. Porto Marín, a ponte caeu, abandonárona, aguantou moitos siglos, e no 1895 caeu o arco central, non se volveu reconstruir. Imaginadevos vos que farían os pueblos do entorno do Miño, das comarcas de Sarria, Paradela, Monforte, etcétera, etcétera, como pasaría o ganado, transfería o ganado ao río Miño. Foi unha catástrofe. Nunca se reconstruiu, pero bueno, o Ayuntamento tuvo a sensibilidade de sacar un concurso público para contratar unha barca con cargo ás arcas municipales do Concello, as arcas do Concello. Así que hai que pensar que desde 1895 a 1930, que se construía a segunda ponte, esas gran barcazas pasaban o ganado e as persoas nunha parte da izquierda do río Miño a margen dereita do río Miño. Xa se construí, pasado o tempo, a segunda ponte. O ponte que eu chamo o ponte dos automóviles, porque por primeira vez chegaron os automóviles a Porto Marín, no 1930. En 1963 ven o embalse de Belesar e a cubilla esa ponte. No 1963 ven Francisco Franco Bamonde e inaugura a presa de Belesar, en Belesar, e inaugura o pueblo novo de Porto Marín, bueno, e a ponte tamén de Porto Marín, todo o complejo.